Alfonso Rueda comezou a xornada final de campaña rodeado dos seus. En Pontevedra mantivo unha reunión con apoderados e interventores do PPDG. Trasladoulles a súa satisfacción polo traballo feito. Cun traballo moi ben feito durante estes 15 días, peinamos todo o territorio, prácticamente todo o territorio, fixemos moitísimos actos, a campaña que nos gusta facer no Partido Popular de Galicia, en contacto coa xente, falando coa xente directamente, cuanta máis millor, tamén moito na calle. Rueda insistiu na súa mensaxe. O Partido Popular precisa acadar unha maioría absoluta para poder manter a Xunta de Galicia. A alternativa, dixo, sería un multipartito encabezado polo nacionalismo e independentismo. Dende o radicalismo da opción nacionalista independentista ata o entreguismo e a resignación do Partido Socialista, volvo a facer un chamamento a todos eses socialistas que non queren que Galicia poida caer en mans de un goberno con vínculos co independentismo de outras comunidades autónomas e con postulados como os que coñecemos, independencia, imposición lingüística, desaparición das forzas de corpo de seguridade, todo eso pode instalarse aquí, por lo tanto eu pido unha confianza máxima e con máis razón que nunca, con máis forza que nunca, no Partido Popular e na Galicia que funciona. Outro punto da campaña do PP na nosa contorna estivo hoxe en Vilagarcía. O candidato e conselleiro de Sanidade, Julio García Comesaña, visitou os terreos que acolleran o futuro centro de saúde. O centro de saúde que necesita o Concello e a comarca, porque tamén vai albergar o punto de atención continuada, un centro de saúde que vai prácticamente duplicar a superficie actual, vai chegar aos 8.000 metros cuadrados e vai actualizar o plan funcional e de espacios que tiñamos para este centro de saúde para garantir, sobre todo, a capacidade de crecemento de todos os profesionales que estamos incorporando na atención primaria. Rueda contou tamén co respaldo dun peso pesado do Partido Popular Estatal. A presidenta da Comunidade de Madrid, Isabel Díaz Ayuso, ofreceu un almorzo informativo en Sanxenxo, acompañada do alcalde Telmo Martín. Dende a tribuna, Díaz Ayuso pediu o apoio a Alfonso Rueda para evitar a vitoria do nacionalismo en Galicia.